Boas novas para a veciñanza de Pontevedra. A Feira Franca regresa este 2022, será os días 2 e 3 de setembro. Levamos, pois, como todo mundo sabe, 2 anos onde a pregunta do verán era vai haber Feira Franca, vai haber Feira Franca. Por responsabilidade coa situación epidemiolóxica que se estaba vivindo non houbo durante os 2 últimos anos Feira Franca e este ano pois, temos a alegría de poder decir que vai haber Feira Franca. O Concello está a ultimar os preparativos para poder presentar a programación completa para este popular evento. O que si adiantou o edil de festas é que este ano o Lérez e a Ponte do Burgo serán protagonistas. Pensamos que é o ano perfecto para que o río, a Ponte do Burgo e a súa vinculación coa cidade, como elemento fundacional da cidade, o río e a Ponte do Burgo, pois collan un protagonismo especial na Feira Franca deste ano. Polo de momento, entre o 15 de xuño e o 15 de xullo, no antigo Conservatorio da Rúa Alfonso XIII, abrirá as súas portas a oficina da Feira Franca, e que a cita volve ao 100%. Vai ser unha Feira Franca a que botamos de menos. Unha feira franca con mesas de particulares, con mesas de hostelería, con actividades e con unha inauguración previa o venres anterior. Como xa é tradición, a Feira Franca despide a programación de festas do verán de Pontevedra. A intención do goberno local é tamén aquí recuperar a normalidade, pero mantendo parte do modelo que se puxo en marcha na pandemia. Foi un modelo que demostrou que era moi interesante e que achegaba as actividades a moitos puntos da cidade. Por iso este ano se tomou a decisión de continuar con ese modelo descentralizado, combinado co outro modelo pois, con eventos máis grandes, máis masivos, onde non teremos que ter a preocupación de contar máis de 500 persoas como nos pasaba en anos anteriores. Outra das grandes citas do verán ia ser o concerto que Enrique Bumburi ofrecería na cidade o 12 de agosto, organizado polo Xacobeo. Tras a decisión do cantante de cancelar a súa xira, Silva adiantou que xa mantiveron contactos coa Xunta para buscar unha alternativa que se celebraría noutra data.